Teño xardín cheo de pexegos, bueno, xardín, árbore, o pexegueiro. Bueno, o xardín, que caeron moitos. Ainda hai moras, o Paco está pola comarca, así que o mellor que damos, vou aproveitar para facer un crumble. Manteiga cortada en cubinhos, fariña, e agora frotamos ata que quede todo esmiuzado. Se temos améndoas, botamos de améndoas. Eu voulle botar avea. Gústame como queda. Mesturamos. Isto, listo. Dixen que estaba listo, pero non. Esquecín algo importante. O azúcar. Aí vai. Agora sí, listo. Os pexegos cortados en anacos. Unhas moras, escoñen. Vou botar o azúcar agora aos pexegos que me trouxeron de Salobreña. É estupendo. Vou 4 culleradas, máis ou menos. Misturo máis máis. Engade as moras. Unhas mortiñas. Agora só queda metelo no molde. Ao forno. Listo. Non sei se queimara moito.